Teñen de tratarnos os traballadores e traballadoras. Estes gobernos que o servicio do capital só pesan en sacarnos máis e máis lucro. Se nos deixamos ir, perdemos os de sempre. Os traballadores e traballadoras queren pechar a fábrica de Tesolar en Ourense. E isto despois de terlle regalado máis de 60 millóns de euros en fondos públicos. Xogan connosco e xogan con noso futuro. Pero os traballadores e traballadoras non imos permitilo, non imos permitir que xoguen máis co noso pan, ni co pan da nosa xente. Non imos permitir que pouco a pouco vayan destruindo a xa cativa industria ourensana, que convirtan a nosa cidade, a nosa provincia, nun deserto sen emprego. Que escoiten ben, non queremos vivir nun país condenado a emigrar, queremos emprego digno en a nosa terra. Imos defender isto con todas as consecuencias. Por iso, o decimos ben alto e ben claro, que a Xunta de Galicia ten a máxima responsabilidade en todo isto e ten que asumir as responsabilidades políticas. E o goberno de Feijóo ten que posicionarse. Na súa man está garantizar os 170 empregos. Na súa man está asegurar que Tesolar vai a continuar a producir na nosa cidade. Imos facer que nos escoiten entre todos e todas. Non imos parar ata que estes 170 postos de traballo queden aquí. Non imos parar ata que se respete o noso dereito ao traballo. Temos unha obriga inexcusable que é a de defender a nosa vida e de defender o noso futuro. E a principal razón non só é económica. Trátase tamén dunha cuestión de dignidade. Non somos números, non somos pezas do seu xadrez. Somos traballadoras e traballadores e a nosa vida está por riba de todo ese futuro de miseria ao que nos queren condenar. As movilizacións que levamos feito ata hoxe tiveron os seus resultados. Está saindo por todo o país a voz de traballadoras e traballadores da fábrica de Ourense que non aceptamos chantaxes, que non aceptamos os despidos, que non aceptamos máis miseria, pero temos que seguir para adiante, con máis forza que nunca. Temos que seguir loitando porque imos conseguir que as instalacións de Tesolar volvan a seguir producindo. Imos conseguir con o noso esforzo e con a nosa entrega manter en Ourense estes 170 postos de traballo. Aquí estamos e aquí manifestamos que queremos traballar, que non nos conformamos, que non queremos ser 170 parados máis. Esta é unha batalla dura e longa no tempo, pero non estamos só ni soas. Contamos con vosco, pedimos vos o voso apoio. Por iso, vos agradecemos infinitamente todo este apoio prestado hoxe. Por iso, nos agrada moito toda esta solidariedade. Cada día é máis certo que a clase obreira unida xa máis será vencida. Con